Son 3 ejemplares muy jovencitos recogidos por el Centro de Recuperación da Fauna. 3 cigüeñas que probablemente se cayeron del nido. Una de ellas tenía una pata rota, pero esta mañana se paseaba así de contenta, encantada de volver a la libertad. Unha vez recuperadas, unha vez adaptadas ao medio, o que se fai é soltalas neste entorno natural. Aproveitamos as actividades que fai a Concellería de Educación cos rapaces nos centros educativos en aula da natureza do Concello de Ourense, pois para pôr un pouquiño en común esta actividade, para que eles vexan exactamente que é o que se fai, como evoluciona o animal, e este é un pouquiño que nos trae hoxe ata aquí, ata Untes. Ni que decir tiene que para estos niños la de hoy ha sido una experiencia única, pero durante todo el verano las actividades continuarán en el aula da natureza. O que se programa son unha serie de actividades, desde algo tan sinxelo como pode ser cestería, a recoñecemento de árbores, a como se elabora unha senda de campo. Tamén hai outra actividade que se celebrou fai aproximadamente unha semana, que era a de recoñecemento de fauna piscícola, é dicir, se trouxeron animais que estaban sendo criados nunha piscifactoría, unha anguila, unha troita, un salmónido, e o que se fai que os rapaces entren en contacto cos animais, que os toquen, que se soltan. E outra destas actividades foi precisamente esta solta de animais, afortunadamente, pois agora en liberdade estes 3.